Ola, son Miguel Mato, escrevo desde hai anos literatura, aínda que tamén teño os textos publicados sobre temas ecolóxicos porque, bueno, de alguma forma, ao vivir neste país, creo que a ecoloxía é unha preocupación esencial para todos. E, desde logo, para a xente de letras e para os artistas e para todas as persoas que teñan unha conciencia social tamén, pero tamén creativa, creo que é un tema esencial. Aínda que a min xa me collí un pouco maior para ter unha fronteira de anos moi longa, pero o tema do prestixe eu creo que é algo que nos afectou moi fondamente, calou moi fondamente na conciencia dos galegos desde todos os puntos de vista, desde un punto de vista de medioambiental, por suposto, ecolóxico, tamén desde un punto de vista estético fundamental. Recordo que o meu fillo, daquela un rapaz que comezaba a estudar xornalismo en Madrid, veu uns días para ver o que era isto, o que pasaba, o que estaba a acontecer aquí. Recordo, nós somos da Costa da Morte, de Ponteceso, fomos a Corme, a Roncudo, onde tal vez se podan comer os mellores percebes do mundo. O meu fillo, foi ao lugar onde se bañaba cos outros rapaces e as rapazas, os curmás e tal, nunha especie de piscina natural entre as pedras. E logo fui ver as posturas de pesca onde pescábamos pois maragota e todos estes peixes de rocha. Estaba todo cheo de negrura, non? Entón, teño unha foto del en que está mirando o mar de espaldas nun crepúsculo, non? E creo que todo isto é moi importante, moito máis importante que o que eu poda contar quizá da miña creación literaria, non? Porque é algo que é historia, é pensamento, filosofía, estética e, por suposto, arte ante todo. Da miña obra teño moi pouco que dicir, actualmente publico moi pouco, o último libro publiquei no 2005, creo, un libro de relatos, e agora estou escribindo relatos e ensayo literario e artístico, ensayo sobre arte. Gostaríame publicar dentro de non moito un libro de relatos variados, tanto de tema urbano como de temáticas máis relacionadas coa, non sei se coa natureza, pero sí coa vida na paisaxe, a vida na paisaxe, non? Por suposto, unha vida cultural, libresca, se queredes, pero vivir na paisaxe para min é importante. Eu son camiñante, aparte de que escrever poesía e sentirme poeta, non? Fundamentalmente, pero son camiñante, eu diría que son contemplador de paisaxes, non? E entón, por eso digo todo isto. Quizá hai cousas que me preocupen máis que, iba a dicir que a miña propia obra literaria, inda que, a obra literaria sí que me preocupa, evidentemente, senón non escribiría, pero non podo deslindar o amor á literatura, o amor á arte, á música, non o podo deslindar do amor á terra, nin o amor polo tanto, a paisaxe. E a min, unha persoa entre moitas, entre millóns, non? Recordo aquel disco de Alan Stivell, que somos millóns e tal, non? E que somos millóns de persoas que vivimos na terra e, polo tanto, toda a terra é nosa, non? E, isto é un pouco que a mensaxe que quería dicir, non?